Ben, pois eu comecei a escribir pois seguindo un impulso que me abrollaba dentro, que me nacía dentro, que era un impulso máis emocional que racional, na época da adolescencia, xa contra finais da adolescencia. Supoño que bastante influído porque foi o momento en que realmente fun consciente de que me empezaba a gustar a literatura, sobre todo a poesía xa naquel momento, con 13, 14 anos, que pensaba vía nela xa esa potencialidade así de transformar determinadas emocións na persoa, no individuo. A min estábame pasando eso. E, como digo, empecé a escribir daquela sin demasiada consciencia do que era propiamente a escrita, máis levado, pois, eso, por unha pulsión interna, case unha paixón, ata que chegou un momento, xa pasados uns anos dese comenzo, deses primeiros poemas, desas primeiras palabras, deses primeiros versos, que entendín que, de alguna maneira, eso xa tiña forma de literatura, aínda que non sabía demasiado ben como encabiñala, e xa empecé a ser moito máis constante escribindo, hasta que xa me lancei a escribir un libro. Aí, o primeiro deses que quedan inéditos e que non saen da gaveta, se cadra aí con 18, 19 anos.